O Concello de Pontevedra e a Xunta avanzan cara á liberación da xunqueira da Gándara. Ambas administracións acadaron un preacordo para trasladar as dúas naves de titularidade autonómica que continúan neste espazo protexido. Unha parcela que é de infraestructuras, que esa parcela vais a abandonar e está decidido que vai a ir para o Salnés, concretamente para Barromeis. E despois hai outra parte de unha nave na que a Xunta fai arranxos dos vehículos de bombeiros do consorcio e tamén de algúns concellos, non? O que di o presidente que me pide unha parcela donde poder ubicar esa nave cando eles se vayan dai. Agora o Concello está á espera de recibir máis información sobre as necesidades destes equipamentos para atopar a parcela máis acaída. Iso si, a construción da nova nave correrá a cargo da Xunta. Como parte do acordo, o Concello asumirá a titularidade de 2 tramos de estradas autonómicas, dende o nó de entrada de Marín ata Estribela e na estrada de Campo Lameiro, entre a farmacia de Médico Ballina e a rotonda que conecta co vial inferior a Montecelo. Nos últimos tempos hubo un cambio, eu creo que a ben, por parte da Xunta, que estuvo durante moitos anos, pois, non sei, atrancando proxectos de Pontevedra, e que nos últimos tempos, tanto o tema de vivendas sociais, como da variante de Alba, como do polígono do Campiño, bueno, están mellorando, e nese sentido, teño que decir que bueno, que é unha boa noticia para Pontevedra que haxa estes principios de acordo, non? Este foi un dos principios de acordo aos que chegaron Alfonso Rueda e Miguel Anxo Fernández Lores o pasado 19 de maio na visita que o presidente da Xunta realizou á Casa Consistorial. Tamén se abordou a sinatura dun convenio dotado de 3 millóns de euros para actuacións en instalacións deportivas e de saneamento. Segundo o alcalde, será o Concello quen decida e priorice estas intervencións. Hai unha previsión de actuar en rúas de Monteporreiro porque xa teñen moitos anos e os servicios están mal e é conveniente tamén hai algunha necesidade de actuar nas conexións dos edificios residuales e cousas dese tipo. Está o pabellón de Monteporreiro e hai outras posibilidades de actuar en saneamento na propia cidade, pero que non vou a decir, porque depende tamén de máis cousas, non? A ampliación do polígono industrial do Campiño que continúa o seu camiño administrativo e o traspaso da unidade asistencial de drogodependencia sobre a que a Xunta mantén a súa intención de asumir por completo a súa xestión foron outras cuestións que estiveron sobre a mesa.